tardes a todas y a todos. Perdonad un poquillo esta reclasificación de espacio y adaptación al nuevo medio técnico para que se pueda ver el CD que trae el profesor. He de decir inicialmente que tenemos la suerte de tener una autoridad, un profesor Francisco Díaz Fierros Viqueira, que muchos de los que están presentes conocen de la Universidad de Santiago, que es doctor catedrático en agroecología y en química agrícola, y que como tal hizo estudios no solamente en la comunidad nosa, sino también en otras comunidades regiones españolas, sobre fundamentalmente la calidad de los solos, los temas de árboles, especies, contaminación de las aguas, toda esa línea de producción que a veces los que estamos exclusivamente mirando o que tenemos perto de la casa damos la impresión de que el único problema ecológico que tenemos es este. Resulta que, entre otras características, el profesor Francisco Díaz Fierros Viqueira es de Ribadeo. E Ribadeo está en el corazón entre Occidente Asturiano y a Mariña Luguesa, e as portas da Terra Chá, que o centro de producción lácteo máis importante que ten a península, e que xa falaremos despois en dúas verbas sobre estadística. O profesor ten feito estudios sobre as especies forestais e solos en Galicia, a capacidade productiva dos solos de Galicia con relación á Universidade de Santiago con mapas especiales sobre o tema, os solos da Terra Chá, zona que conoce perfectamente como as demais, as concas fluviais de Galicia. Ten un estudio que moi reconocido sobre o purín. Alguén nos decía fai pouco tempo que o purín é un dos grandes problemas ecolóxicos que ten sobre todo a zona productora de leite, do Deza para arriba, digamos, hasta o Cantábrico. E, evidentemente, participa tamén en todo o que seña augas de Galicia, etc. Supoño que tendrá tamén que ver algo con esa estrutura tan anárquica que temos do canon de augas, tanto sin duxas como máis. Supoño que non é responsabilidade dele, pero en algún momento tendrá algo que decirnos. Neste contexto, o profesor estudia, sobre todo, as concas hidrográficas, na cual, gracias ás cuales, se desenrolan aguas puras, se desenrolan o tema forestal. Sin elo sería imposible. Estas concas hidrográficas non ven a falarnos nin dun tema bucólico sobre Rosaliano de fontes e regatos, sino que o análisis que fai el intenta integrarlo dentro dunha agricultura sustentável. Evidentemente vai nos falar do tema forestal que temos entre nós, vai nos falar das calidades, pero sobre todo en esa agricultura que tende a durar e sin a cual nosotros difícilmente podíamos vivir. Como xa levamos uns días falando de árboles locales, quería decirvos simplemente que en esa referencia que facíamos do sector lácteo na zona onde el parte, evidentemente hoxe ten unha perspectiva académica no ámbito máis universal, pero desa zona dos 6.000 millóns de litros que ten a cuota láctea do Reino de España concedido, 2.000 millóns fanse, producense en esa zona que falábamos antes. E desos 2.000 millóns industrialízanse nunha parte de 10 kilómetros que hai entre Outeiro de Rei e Nadela, perto da autovía do noroeste, con tres industrias que non facemos publicidade pero que están na mente de todos, é dicir, Pascual, Puleva e Central Literaria Asturiana. Con eso temos o gran placer de ter unha autoridade nestos temas de sós, árboles e auga, e damos a palabra ao profesor Francisco Díaz Fierros. Moitas gracias ao amigo e paisano Ramil, que, por suposto, sempre que se fala entre amigos e paisanos, os eloxios sempre parece que son obrigados. Realmente, eu son o que teño que dar as gracias a Aula Castelao, unha aula moi reconhecida
por lo menos para mí, a mi opinión que teño, é un traballo longo, fondo sobre a problemática de Galicia, o pensamento de Galicia, que creo que está facendo un labor que debe continuar, que debe ser evidentemente durable e sustentable tamén, como do que imos falar hoxe. Ben, entón, cando me falaron de que tiña que, que presentar unha ponencia sobre bosques e augas, creo que foi exactamente como me dixeron, bueno, me dixen, bueno, intentarei de alguma maneira resumir nunha hora a problemática complexa e difícil do bosque, os árbores, ou das árbores en Galicia e a súa relación cas augas, e incluso as augas independentemente dos árbores, e xuntalo, de alguma maneira, nun discurso que tuvera unha certa unidade. E a unidade, en principio, tamén dánola a propia definición do tema deste ano, a sustentabilidade. A sustentabilidade, que é unha palabra que se usa moito, é unha palabra que incluso penso que se usa demais, pero que, de algún xeito, pode servirnos para darlle unha certa unidade e un certo trabazón a dous aspectos que, de alguma maneira, podían estar un pouco separados, como eran as árbores e as árbores. Ben, entón, a miña primeira observación en relación con esta cuestión é que, cando se fala de sustentabilidade, falase moitas veces prácticamente únicamente utilizando a palabra e non o concepto. Eu, cando empecé a preparar esta charla, esta conferencia, busquei un pouco en internet aspectos que me podían interesar e atopei un curso, vamos chamar de a distancia, por internet, dirixido, pois, en principio, a nenos, sobre problemas ambientais. E un dos primeiros temas que trataba era precisamente este: a sustentabilidade, o desarrollo sostenible e a cantidade de veces que se fala dele. Incluso como práctica, como podedes ver, poñelle aos rapaces que veran de determinado personaxe político, isto se refira a unha rexión específica de Galicia, de España, cantas veces utilizaba esta palabra. Bueno, pues este político, calquer outro, calquer personaxe público, nestes tempos está falando sempre ou moi seguido do desenvolvemento sustentable ou do desenrollo sostible. Pero a realidade é que cando falamos disto, cando utilizamos estas palabras, moitas veces estamos utilizando conceptos, definicións que son moi distintas. Un investigador francés do INRA, do Instituto Nacional de Investigacións Agronómicas de Francia, fixo unha escolla, un análise de as veces que se citaban estas dúas verbas de desarrollo sustentable, e atopou que baixo estas dúas verbas, baixo estes paraguas, serían por menos 37 definicións diferentes, ao seu ver. Quero decir que non é o mesmo falar que tratar de definir un determinado concepto. Por lo tanto, se eu vou falar de desarrollo sustentable ou de sustentabilidade, teño tamén que decir cal é a miña definición, cal é o meu compromiso con relación á sustentabilidade. Entón, o primeiro que habería que decir é que hai unha visión ecocentrada, que é un pouco a que máis utilizamos os especialistas no medio natural, que é unha visión donde os estudios sobre a terra, sobre o solo, sobre as augas, sobre o medio biolóxico, faise prácticamente sin salir deste contexto. É o que lle chamamos a visión ecocentrada. Estamos dentro da ecoloxía, non saímos dela. Esta é unha visión que prácticamente se utilizou moitísimo polos anos 70, incluso antes de que fora definido o desarrollo sustentable, o desarrollo sostenible, no ano 1987. Incluso daquela nin siquiera utilizamos estas palabras. Utilizábamos o concepto, pero realmente falábamos de recursos renovables ou non renovables, recursos reversibles ou non reversibles, pero de alguma maneira estábamos querendo falar do mesmo. Pero esta visión ecocentrada, que foi a que primeiro se utilizou no noso ámbito, foi pouco a pouco enriquecéndose e foi dando paso ao que lle chamamos a visión antropocentrada, onde realmente xa non é simplemente a ecoloxía, sino a ecoloxía situada nun contexto humano, nun contexto no que a economía, por exemplo, o valor que teñen o mundo natural, entra en xogo. É un contexto aínda máis amplio onde os valores sociais, as valoracións que temos incluso de tipo ético, moral, etc., sobre todo isto tamén entrarían en xogo. Por lo tanto, o paso foi se dando da visión ecocentrada á visión antropocentrada. Probablemente, en vez de falar tanto de ecosistemas, empezou a falarse máis de pobreza, de desigualdade, do ecosistema un pouco en relación como solución da pobreza e da desigualdade. Entón, o desarrollo, o desenvolvemento sustentable, de alguma maneira, tal como eu entendo, é un pouco o resultado da intersección destes tres marcos: o marco natural,
o marco da economía e o marco da sociedade. E para ser aínda un pouco máis precisos, é o concepto de desenvolvemento sustentable dentro deste marco máis xenérico, o precisei máis utilizando, eu non, aquí non me presento como ningún especialista en desenvolvemento sustentable, utilizando o dun outro, un agrónomo francés, Etienne Landé, que en 1998 decía que o desenvolvemento sustentable ten que ter tres características fundamentais. A primeira, unha característica que sexa reproducible ecolóxicamente, é dicir, o mundo natural ten que, reproducirse coas súas características, non pode degradarse. Pero ademais, este mundo natural está nun contexto económico e, polo tanto, ten que ser viable economicamente. Non pode servir simplemente manter as calidades, senón temos unha capacidade de que todo aquilo o home poida utilizarlo e, polo tanto, teña unha rentabilidade económica que o faga interesante. Pero que, ademais, aínda por enriba da esfera da económica, da esfera da viabilidade, está a esfera de habitabilidade. É dicir, que aquilo, de alguma maneira, seña atraínte para o home, que humanamente teña uns valores, teña unhas calidades e que, polo tanto, non fuxa destes terreos, non fuxa destes territorios onde hai que facer o desenvolvemento sustentable, reproducible e viable. E todo isto, e todo isto, quizás sea a única modificación que lle introduzco eu a presentación de Landín, todo isto debe ser transmitible para as generacións futuras. O reproducible, o viable, o habitable do desenvolvemento debe ser algo que se poida transportar no tempo e, polo tanto, poidamos legar, poidamos deixar as nosas, xeneracións que van a vir. Se imos falar de árbores e auga, se imos falar de alguma maneira de territorio e auga, pois teríamos unha, vamos chamarlle, un marco unitario privilexiado para falar de todo isto, que é a cunca hidrográfica. A cunca hidrográfica, todos creo que sabedes o que é, non? É a porción do territorio que recolle as augas e as canaliza con relación a un río. A cunca do río Lérez, pois é unha cunca que ven desde as terras de Montes hasta as terras, hasta a ría de Pontevedra, non? E, polo tanto, vai recollendo as augas. Entón, este marco territorial, é un marco onde se produce a interacción entre os árbores e as augas. É o marco máis axeitado, polo tanto, para estudiar a reproductividade. Aí é onde o meu traballo, de alguma maneira, se desenvolve con máis facilidade. Estou, como que di, máis a gusto, máis a miña maneira de traballar neste terreo. Pero cando queremos pasar da reproductividade ecolóxica a outro marco, o marco da viabilidade económica, entón atopamos que a cunca non nos chega. Porque se temos que falar de viabilidade económica, temos que falar de explotacións agrarias. E as explotacións agrarias poden estar nesta cunca, pero poden estar nesta outra. E, por tanto, estamos xa pasándonos a outro marco máis amplio. E, por outra parte, se queremos falar de viabilidade económica, por menos neste marco de economía neoliberal, temos que ir aos mercados. Os mercados tamén transcenden esta visión territorial. E se damos o paso seguinte, o terceiro paso, a habitabilidade, a cunca é habitable non só porque ten uns valores tradicionais que máis ou menos se transmiten dunha xeración a outra, sino porque a xente que vive ou quere vivir nela é unha xente que ten outros valores. Poden ser valores de consumo, consumistas, pero poden ser valores que lle ven de outros puntos e, polo tanto, transcendemos xa prácticamente un ámbito moito máis amplio, moitísimo máis amplio. Entón, o problema de tratar do desenvolvemento sustentable desde o punto de vista territorial é que estamos a gusto na primeira parte, pero a segunda e a terceira, que son fundamentais, son básicas, para dar esa visión antropocentrada, eso temos que facer xa con unha deslocalización crecente. Eso, de alguma maneira, crea problemas e, de alguma maneira, incomodidade agora de analizar con seguridade todas estas cuestións. Ben, isto, de alguma maneira, sería o marco xeral. É o marco xeral onde nos imos mover, o marco xeral da sustentabilidade, o marco xeral do desenvolvemento sustentable. Entón, como eu, realmente, a miña especialidade, eu son, se é que son experto en algo, son experto en solos e as relacións dos solos cas árboles e probablemente cas augas, entón, teño que deixar un pouco este marco máis xenérico que me sirve un pouco de introdución e pasar xa a situacións máis concretas, das que podo falar con máis seguridade. Porque sei algo máis, teño algo de experiencia e coñezo outras experiencias que me poden servir para ilustrarles a ustedes o que lles vou dicir. Entón, vou coller basicamente dous exemplos e os vou desenvolver. Por unha parte, o problema dos eucaliptais, o problema dos eucaliptos, é como un exemplo dun árbore que ten, pois é, unhas conxunto de connotacións económicas, de habitabilidade, sociais, etc. E nos pode servir un pouco como exemplo de outras árbores. E despois trataremos das árbores.
Ben, entón, para falar de eucalipto, eu falarei basicamente de 4 cuestións que son as que, de alguma maneira, están debatidas en general na opinión pública: a degradación do solo, os eucaliptos degradan, destruen o solo; a segunda, a productividade sostida da masa, a masa de eucaliptais pode se manter durante moito tempo seguido; a terceira, hai unha perda de biodiversidade, hai unha perda de riqueza biolóxica; e a cuarta, a auga, hai unha competencia ca auga. Ben, os estudos, hai diferentes estudos en Galicia, e basicamente os 3 estudos do que me vou referir son os 3 que están aquí recolhidos. Ben, entón, se empezamos a falar da degradación do solo, unha das primeiras cuestións que se plantexan é o que chamamos a acidificación. A acidificación, máis de alguma maneira é pensar que en Galicia pode chover en algunhas circunstancias unha chuvia que é ácida, que ten un pH máis baixo de 6,5, máis ou menos o pH que podemos definir como ácido, ou ben esta acidificación prodúcese cando a auga atravesa as follas ou escurre ou esvara pola cortiza das árbores. Entón, aquí temos unhos datos que creo que son indiscutibles nese sentido do papel que xoga o eucalipto neste papel da acidificación, que é un dos temas dos que se fala cando se fala da degradación do solo. Na dereita de todo temos a precipitación. Cal é o pH da precipitación? Como chove aquí en Galicia? Pois normalmente chove con un valor de pH de 6, que é o normal, ¿no? Hai algúns pequenas días que chove un pouco máis ácido, que son os días de chuvias ácidas. Pero despois o que me interesa suliñar é o pluvio lavado ou escurrido. O pluvio lavado é o que escurre debaixo das follas, porque as augas da precipitación, cando pasan polas follas das árbores e caen, e pingan ao solo, pois se acidifican. E aquí vemos cales son as que se acidifican máis. As dos piñeiros son as que teñen o valor máis baixo, 4,5-4. Lle siguen as do eucalipto e lle siguen as do carballo. Dic que o eucalipto está nunha situación intermedia entre o piñeiro e o carballo. Incluso, se falamos ainda que teñen menos importancia da auga que se para polo tronco, pola cortiza, pero vemos que ainda son pHs moito máis ácidos. Polo tanto, a auga, se é unha auga ácida, é unha auga agresiva, é unha auga que de alguma maneira pode degradar o solo, pode fundamentalmente sacar de elementos nutritivos. Ahora ben, isto ás veces hai confusión neste concepto, porque cando queremos sacarlle elementos nutritivos a un solo, eu sempre utilizo unha imaxe moi directa, moi simple, pero que pode servir, que é como cando queremos coller manzás dunha maceira. As primeiras mazás que collemos dunha maceira son as que están máis baixas, collémolas facilmente, sin ningún gasto de enerxía, pero a medida que vamos collendo mazás nos van quedando máis difíciles, as que quedan máis longe, máis arriba, temos que facer un maior gasto de enerxía. Pois ben, para sacarlle ao solo os elementos nutritivos pasa outro tanto. Os primeiros salen moi fácil, podense coller con moita facilidade, e os últimos costa moito traballo, hai que gastar moita enerxía para sacarlos. Pero ben, a acidificación o que fai é eso, sacarlle elementos nutritivos ao solo. O que ocurre é que normalmente en Galicia hai unha diferencia moi importante entre o que ten o solo forestal, que é o da dereita, e o que pode ter un solo máis fondo, que normalmente son os solos agrícolas. Os solos forestais están prácticamente esgotados, lles quedan 4 manzás nada máis ali arriba no coruto, polo tanto, costa moitísimo traballo degradalos algo máis. Entón, habría que decir que a degradación dun solo forestal por acidificación, aínda que sexa máis acidificante a auga de eucalipto ou aínda máis a do piñeiro, é unha degradación difícil, moi difícil, porque xa están eles moi degradados polo que chove, pola propia natureza do solo forestal. Pero claro, se isto facemos, se plantamos un eucalipto ou se plantamos sobre todo un piñeiro nun solo de cultivo, un solo de cultivo pode estar moi ben encavado, pode estar moi ben cheo de elementos nutritivos, entón sería a maceira chea de mazás. Entón, aí sí que realmente podemos falar dunha degradación. Pero si a árbore se planta como é debido non só forestal, que xa de entrada é un só cunha certa degradación, habría que decir que a degradación é mínima ou, ás veces, casi nin existente. Outra cuestión tamén é a cuestión da que chamamos a microbioloxía, a microfauna que teñen os solos. Os solos son elementos vivos. Os solos non é simplemente unha terra que temos aí, un montón de area. Os solos teñen unha vida, teñen unha microbioloxía, teñen unha fauna. Entón, aquí podemos ver dous exemplos, o da esquerda e da fauna do solo, comparando 8 puntos, o da baixo son 8 as estacións onde se fixo a medida, e despois aí son as especies. Non miredes moito o detalle. O que sí podemos ver é que as especies, hai algunhas que están presentes en todas as estacións, como son as primeiras, está cheo de negro, está indicando que todas as especies están, e hai outras que van faltando, non?
E se comparamos o espacio blanco, que de alguna maneira sería as especies que van faltando nas distintas zonas que se miraron, pois veremos que, en principio, entre os tres árbores que se analizaron, o piñeiro, o eucaliptal e os carballos, non hai grandes diferencias. Esta é a realidade, por menos, do que se sabe ata agora. Se pasamos a continuación a microbioloxía, vou un pouco rápido porque non quero cansar moito, quero deixar máis ben tempo para o coloquio. Se pasamos a microbioloxía e collemos un microorganismo moi sensible, é un microorganismo que calquer cousa o modifica, o pode matar, como son os nitrificantes, pois, se nos fixamos nos números e os comparamos cas distintas estacións onde se mediron, vemos que tampouco hai, de momento, grandes diferencias entre os tres tipos de árboles. Por lo tanto, podíamos concluir que tamén, desde o punto de vista do que chamamos a degradación biolóxica do solo, parece que non hai grandes diferencias entre uns e outros. Pero, ao final, imos chegando a un resultado moito máis integrador. Estas son partes. O que nos interesa agora é saber aquelo que potencial nutritivo ten, que capacidade ten aquilo de manter unha vegetación, unha masa forestal, como pode ser un piñeiro dun eucaliptal durante moito tempo, en que medida aquilo pode ser sostible 20, 30, 50 ou 100 anos. Pois ben, aquí temos uns números que de alguma maneira tratan de resumir isto. QR é Kerkurrow, é o carballo, non? PP é o pinus pinax do piñeiro, e EG é o eucalipto globulus, non? Son as tres especies básicas que temos aquí en Galicia. Entón, temos que facer o que chamamos un balance económico, pero aquí é un balance de elementos nutritivos. O que chove, está aquí, chove igual para todos, non? O que lle sacan as distintas especies, sobre todo pola madeira que se retira, e despois o que se pode tamén perder polo drenaxe. Ao final, temos estes valores que é un pouco o balance. O lle chamamos alteración, pero en definitiva é a cantidade de elementos nutritivos que lle temos que meter para compensar o que perderon. Ben, polo que se sacou como madeira, ben polo que se perdeu por abaixo como drenaxe. Pois ben, se vos fixades, nos concretamos na primeira columna, que é o nitróxeno, nada máis, quero simplemente subliñar este número, vemos que o que lle saca máis, o que temos que compensarlle con máis cantidade é precisamente o nitróxeno de eucalipto. Por tanto, o eucalipto hai que, de alguma maneira, pensando no futuro, pensando na súa sustentabilidade, en que unha masa de eucalipto se pode manter durante 50, 100 anos, hai que pensar que aquilo hai que fertilizálo ou hai que facer algún tipo de manexo, algún tipo de xestión sostible para que aquilo de alguma maneira poida perdurar con unha productividade máis ou menos equivalente a que tiñamos agora. Esta é un pouco a conclusión que se pode tirar desta gráfica de que de alguma maneira trata de resumir os efectos sobre a degradación do solo. Pero estes efectos na degradación do solo teñen ou deberían ter unha certa visibilidade na produción. Se aquilo, se o solo ten capacidade productiva, pois a masa arbórea, a masa de madeira, de alguma maneira ten que traducilo. Entón, aquí temos o que chamamos as curvas de crecimento de eucalipto, en primeira quenda, en segunda quenda, en terceira quenda. As quendas son os distintos turnos que se van facendo unha vez que se corta, se volve outra vez plantar, ou se lle deixa rebrotar, non? Pois son as distintas quendas. Entón, a pregunta é, cantas quendas podemos manter eucaliptal sin ter que fertilizálo, sin ter que darlle un soporte, unha axuda externa? Bueno, estes son os datos con que contamos ata agora. Son datos de Lourizán, entón, en principio, dinos que entre a primeira quenda e a segunda quenda, que son os datos que figuran aquí, non hai diferencias. Mais ou menos producen exactamente o mesmo. O eucalipto parece que non é sensible, de momento, á degradación que a priori podería ter o solo. A terceira quenda, non teño dato, pero vamos, teño unha información máis ou menos personal, me din que tampouco hai diferencias. Pero eu penso que na terceira ou na cuarta quenda, de alguna maneira, porque o solo non ten capacidade ilimitada de soportar esas extraccións continuas, aquilo haberá que darlle algo, haberá que facer algún tipo de manexo externo para que aquilo poida manterse continuamente, poida dar origen a un desenvolvemento sustentable no tempo. Outra cosa é que se é interesante ou non, pero de momento estamos analizando nada máis a cuestión productividade. Pasamos á segunda parte, a biodiversidade, un aspecto importante. A biodiversidade é a vegetación que acompaña máis ou menos as especies forestais. É un aspecto moi divertido. Entón, pois aquí temos uns datos que son, creo, bastante concluintes. Son datos de 6 autores e comparan as carballeiras, os piñeirais e os eucaliptais. E o número está indicando o número de especies que hai en cada unha delas. Aquí sí que se pode ver claramente que en todos os casos eucaliptal, de alguna forma, ten menos diversidade florística, ten menos valor biolóxico que o piñeiral e moito menos que a carballeira.
Eso é evidente nestes datos. Quizáis a pregunta, moitas veces que nos facemos, é a que se debe. Non? A que se debe, pode deberse evidentemente a algúns factores propios da especie, por exemplo, a casca, a cantidade de casca que cae do eucalipto, ten un factor negativo sobre a biodiversidade, por lo tanto pode ser un factor, pero probablemente poida ter máis importancia aínda o manexo que se fai da masa forestal. Que queremos decir co manexo? Queremos decir que aquelo se vai cortar en quendas moi curtas, aos 12 ou 15 anos aquelo se curta xa. O sea, non se deixa progresar. Por lo tanto, é un aspecto do manexo. Que se vai a facer a tal arrasa, que non se vai a facer unha corta máis ou menos progresiva e deixando especies en pé. En fin, dependendo do manexo, parece que hai unha incidencia moi importante sobre a biodiversidade, que non é tanto a especie en sí como o manexo que condiciona a especie. Ahora, claro, aquí ás veces temos unha certa discusión dentro dos especialistas. Hai uns especialistas que se queren quedar na visión ecocentrada. Entón, din, bueno, realmente non é problema de eucalipto, é problema simplemente do manexo, que é algo externo, é algo que non depende da especie en sí. Pero eu entendo que ás veces as especies están asociadas a determinados tipos de economía, a determinadas, digamos, plantexamentos ou visións ou marcos sociolóxicos. En este caso, eu creo que as especies, xa non digo tanto de eucalipto, sino en conxunto, as especies de medra rápida están asociadas como tal especie a un tratamento económico e a unha visión, vamos a chamarlle, social específica, que non se poden separar. Eu, cando falo desto, moitas veces lembro, e aquí estamos falando dun foro que hai moito filósofo, lembro moitas veces a Bruno Latour. Bruno Latour é un antropólogo, pero, bueno, para moitos é un filósofo, que di que os científicos, sobre todo os científicos que traballamos no medio natural, cada vez menos podemos falar de que os nosos obxectos sexan obxectos naturais en sí. Cada vez máis os obxectos son obxectos que están vencellados a unha problemática económica, a unha problemática social. Entón, ele define que o que realmente co que estamos traballando son con obxectos híbridos, que teñen unha parte de obxecto natural, pero teñen moita, é unha parte moitas veces inseparable de marco social ou de marco económico que envolve e que lle dá carácter. Incluso, eu lembro un traballo de Bruno Latour precisamente sobre as vacas tolas, de unha maneira un pouco provocativa, decía, como se clasifica unha vaca? A vaca é un ser biolóxico, é un ente económico, é algo, digamos, antropolóxico, totémico, social, un pouco para suscitar esta connotación, vamos a chamarlle económica, social, que teñen moitos obxectos naturais. E, por tanto, estes híbridos, de alguma maneira, eu diría que ás veces non se poden separar do propio ser natural. Entón, esa visión ecocentrada, a veces é unha visión demasiado utópica, demasiado simplista dunha realidade. Ben, e agora pasamos a outro aspecto tamén moi controvertido dos eucaliptais, a relación ca auga. Ben, para falar sempre da relación ca auga, é importante falar do que lle chamamos o balanzo hídrico. O balanzo hídrico tamén é unha visión, en certa maneira, económica do que lle ocurre a auga cando se atopa con unha árbore. Neste caso, que lle ocurre a auga cando se atopa con o eucaliptal? Bueno, pois o primeiro temos este valor aquí na primeira parte, na parte de arriba, o que lle chamamos interceptación, que é a porcentaxe de precipitación que se devolve como evaporación. Neste caso, o eucalipto é moi diferente ás outras especies. Ten unha porcentaxe de evaporación ou de interceptación, como lle chamamos, moi baixa, de un 15-20%, como 24%, como vedes aí, cando o carballo ten un 30-40% e o piñeiro ten outro tanto. Por qué? Porque as follas de eucalipto están cara abaixo, pingan con moita facilidade, por lo tanto, evaporan moi mal. En ese sentido, o eucalipto, desde este punto de vista, tería un factor, se queredes, positivo dentro do balanzo da auga, porque deixa pasar máis auga e, polo tanto, non devolve tanta a atmósfera. O que pasa é que despois, cando nos atopamos co que ocurre no chan, pois vemos que o eucalipto consume ou pode consumir moita auga, absorbe moita auga. Son eses 55% que vemos abaixo que é o que absorbe o eucaliptal. Pero tamén ese 55%, que é un valor promedio do que poden supor estes balanzos para Galicia, tamén temos que matizar, porque non todos os eucaliptais, ou se queredes, non todas as especies de non todos os eucaliptais consumen auga da mesma maneira, do mesmo xeito. A especie sí, pero depende de onde a plantemos. Aquí vemos varias gráficas. A de eucalipto é a gráfica máis grosa, e vedes que temos na escala vertical temos precisamente o consumo de auga ao longo do ano,
desde marzo, abril, maio, xunio, xulio, agosto, son os meses onde se vai medindo o consumo de auga. E vemos que hai un eucaliptal que está marcado con unha P que consume casi o doble de auga que outro eucaliptal que está marcado con unha R. E incluso este eucaliptal que marcamos con unha R, se o comparamos cas outras curvas que corresponden ao piñeiro e ao carballo, vemos que este eucaliptal prácticamente consume a mesma auga que o piñeiro e o carballo. Cal é a diferencia entre o primeiro eucaliptal que consume o doble e o segundo eucaliptal que consume máis ou menos igual que o carballo e o piñeiro? Pois o solo sobre o que están plantados. Se o eucaliptal o plantamos o que lle chamamos solos forestais, solos de pouco fondo, solos onde o enraizamento é un enraizamento limitado, pois máis ou menos pode evaporar a mesma cantidade que as outras especies. Pero se o eucaliptal o plantamos mal, é dicir, en solos fondos, onde as raíces poden furar todo o que queiran, entonces a auga se consume en cantidades, como vemos aquí, dobles das que realmente consumen as outras especies. É dicir, que o eucalipto consume máis auga según onde o plantemos. Pero tamén, de alguma maneira, tamén, ademais deste aspecto que para min é esencial, tamén podemos engadirlle algo máis. E aquí temos, bueno, por exemplo, algúns estudios que están feitos, algúns deles, por exemplo, que se fixaron aquí en Lourizán, en cuncas hidrográficas. A cunca hidrográfica, de alguma maneira, eu diría que é o veredicto final que hai sempre en relación ca auga. A cunca hidrográfica, cando temos unha cunca plantada de eucaliptais ou unha cunca plantada de piñeiros ou unha cunca plantada de prado, a auga que sale polo extremo da cunca está dicindonos o resultado final do balanzo. Pois ben, cando se fan estudos en cuncas, en varias cuncas, e temos a gráfica da esquerda, que é unha gráfica feita en moitas cuncas do planeta, vemos que o consumo de auga en relación co porcentaxe de cuberta vegetal que ten a cunca é moi distinto, ou esencialmente distinto, entre as especies de medra rápida, como pode ser o eucalipto ou o piñeiro, e as especies de medra máis lenta, como poden ser os carballos. Vemos que consumen máis, incluso a nivel global, sempre as especies de medra rápida frente ás especies de medra máis lenta, o cual é evidente, canto máis se consume, máis auga se transpira e, por tanto, máis auga se manda á atmósfera. Pero é que tamén, sin ter que recurrir a datos de fora, aquí temos unha experiencia que ainda temos en marcha, unha experiencia, temos, son os datos de 2005, levamos 7 anos analizando unha cunca na zona do Mesón do Vento, onde vemos como o eucalipto vai medrando en 7 anos, e vemos, sobre todo, como os valores da auga que escurre ao final da cunca polos veranos, o que chamamos os valores de estiaxe, van baixando claramente, prácticamente se reducen a metade. Os valores anuais prácticamente non se tocan, non varían, pero en cambio os valores de estiaxe sí que van disminuindo a medida que o eucalipto vai medrando. Por lo tanto, poderíamos decir que tamén realmente o eucalipto consume auga en general máis que outras especies. Ben, entón, con estes datos que presentei así de maneira un pouco rápida para poder matizar un pouco máis o análisis que imos facer agora sobre a sustentabilidade. Entón, para entrar nesta valoración de se estamos diante dun proceso sustentable, pois pareceume tamén útil, ou por lo menos paradóxico en algúns aspectos, poñer a definición dun bosque sustentable que deu a segunda conferencia ministerial para a protección dos bosques europeos. Tedes aí a definición. Unha xestión sustentable é a xestión e a utilización dos bosques en terras forestais dun xeito e cunhas intensidades que poidan manter a súa diversidade biolóxica, productividade e capacidade para satisfacer actualmente nun futuro as funcións ecolóxicas, económicas e sociais pertinentes ao nivel local, nacional e mundial e que non causen perxuízos a outros ecosistemas. Casi nada, non? Eu, cando leín este, digo, o falar non ten cancelas, porque evidentemente aquí, de alguna maneira, é un desiderato, é unha utopía, pero é unha utopía que ás veces é moi difícil levarla a cabo. Por exemplo, simplemente soliñei en amarelo 2 aspectos que están recollidos nesta definición e que son moi difíciles de facer compatibles. Como podemos facer compatible a productividade, manter unha productividade alta cunha diversidade biolóxica tamén alta? Eu diría que prácticamente é a cuadratura do círculo. É moi difícil, porque cando lle queremos extraer productividade a un ecosistema, sempre, de alguma maneira, sufre a biodiversidade. Entón, eu diría que ás veces temos que escoller nunha situación, nunha liña e en outra. Entón, nese sentido é onde teríamos que matizar e onde teríamos que encaminhar o análise. Entón, podía ser reproducible un ecosistema, polo tanto, dentro da visión ecocentrada, sin sairnos dela, en principio, se aquelo, de alguma maneira, pode manter a súa productividade nun futuro. Pero como a compatibilidade entre biodiversidade e productividade
para min é moi difícil conseguila, pois unha das solucións que se propón é que teñamos uns bosques productivos, unhas zonas productivas e outros que sexan de conservación, uns para producir madeira, outros para conservar a biodiversidade. É unha solución, quizáis non é a máis idónea, pero podía ser unha delas. Entón, quizáis unha das posibilidades de falar de reproductividade, por lo tanto, de sustentabilidade, é simplemente considerar a productividade. É unha visión, é un plantexamento. Pero hai outras. Hai outras que, por lo tanto, eu aquí non me vou pronunciar ni por unha ni por outra, pero simplemente vou presentar os diferentes marcos de referencia que teríamos que considerar. Ademais da productividade como factor a considerar, é moi importante ter en conta as interaccións con outros ecosistemas e, sobre todo, non prescindir do contexto económico e social no que se sitúa. Para min, son tres cuestións importantes. Se consideramos a primeira, as interaccións, pois as interaccións realmente son problemáticas. Con a auga xa vimos que, en xeral, as interaccións, xa non digo de socalitais, casi se pode decir de calquer especie forestal, son negativas, é dicir, consume, desde o punto de vista cuantitativo, consume moita cantidade de auga en xeral frente a outros tipos de vegetación. Para outros usos posibles do territorio, pois tamén é problemático, sobre todo, eucalital, porque, como sabedes ben, as cepas que quedan na terra de eucalital son moi difíciles de arrincar, plantexan moitos problemas para que aquelo se poida dedicar a outra cousa. Polo tanto, as interaccións con outros usos, un aspecto a ter en conta, son cuestións que habría que ter moi en conta e, en xeral, eu diría que teñen unha valoración negativa. O contexto económico, a viabilidade, é un aspecto importante de sustentabilidade, que aquilo dea diñeiro. Pero, ben, pode dar diñeiro de dúas maneiras. Nunha economía de mercado, que é na que estamos situados, neste mundo neoliberal. Entón, nese sentido, hai que recoñecer que o eucalipto, en principio, deixando unha beira as oscilacións dos prezos, ten unha valoración positiva, porque ten un valor alto no mercado en xeral, e de alguma maneira a xente o planta porque lle dá diñeiro. Incluso os asentistas o plantan como unha maneira de obter diñeiro fácil e cómodo. Se falamos de outros xeitos de economía, unha economía máis socializada, unha economía onde entren outras valoracións, como poden ser a paisaxe, os valores intangibles, etc. Eu creo que aquí xa empeza a haber serias dúbidas, de que neste outro contexto económico poida ser interesante as plantacións destas especies. E o contexto social tamén lle ocurre outro tanto. A paisaxe, en principio, a paisaxe, polas valoracións, polos criterios que temos de definir o que son unhas paisaxes agradables, unhas paisaxes que nos afectan positivamente, pois, en principio, as valoracións que hai feitas, as enquisas que hai feitas, non son moi favorables en relación cos eucalitais. E a segunda, que tampouco enimia a outra cuestión desde o punto de vista social, a poboación. En que medida un eucalital, unhas plantacións de eucalipto poden contribuir a fixar a poboación? Para min é un aspecto que volverei varias veces sobre ele, pero para min é básico a capacidade que podemos ter de que a poboación non fuxa do campo, que a poboación quede nel. Pois ben, se temos en conta que un dos factores que inciden na fixación da poboación é o contexto económico, é a valoración económica, é a viabilidade económica, pois hai que entender que tamén neste contexto social, cando falamos de fixar poboación, pois probablemente en algúns casos poida ter unha valoración positiva. Como vedes, non me estou pronunciando nin a favor nin contra. Estou intentando facer unha análise o máis razonable posible destas situacións. Polo tanto, concluindo, as plantacións de eucalipto, eu diría que poderían ser sustentables, pero baixo certas condicións de compatibilidade con recursos hídricos, coa diversidade forestal, con outros usos do solo e con paisaxes singulares, e que promoveran a fixación da poboación e a equidade social. E aquí temos unha transparencia dunha zona do norte, de onde son eu, non? Onde podemos ver que, de alguma maneira, pode haber unha certa equidade, unha certa compatibilidade dun uso gandeiro, un uso das... Vemos ali as cortizas das abellas ao fondo, vemos os castiñeiros tamén ali no fondo. Podería haberla, non habré que analizar moi en concreto as situacións, pero, en principio, a miña opinión é que, baixo todas estas condicións difíciles de levar á práctica, podería pensarse que pode haber unha certa sustentabilidade das plantacións de eucalipto en Galicia, en esta zona do noroeste de España. Ben, entón, esta sería como a primeira parte. Imos pasar á segunda parte, ás aulas. Quizáis o primeiro que eu me gustaría sinalar é que, cando se comparan augas e bosques e sistemas forestais,
hai que sinalar que non estamos falando, vamos a chamarlle da mesma situación, vamos, natural, porque os ecosistemas forestais, en xeral, son ecosistemas que teñen unha capacidade de renovación moito máis lenta que as augas. Entre 12 e 60 anos pode haber máis aínda de tempo para a capacidade de renovación. En cambio, as augas se renovan con moita máis facilidade. As augas superficiais, se utilizamos o tempo de concentración como unha análise desta capacidade de renovación, como máximo dos ríos maiores que temos en Galicia é de 2 días. Se falamos das augas subterráneas, pois podemos falar de 6 meses. Non? Por lo tanto, son os valores moito máis rápidos, de unha capacidade de recuperación moito máis rápida que os ecosistemas forestais. Isto non é unha cuestión indiferente, porque canto máis rápido sexa a capacidade de renovación, máis facilidade ten de recuperar os problemas que se lle poidan plantexar, que poden ser moitos. E, por lo tanto, é unha introducción útil distinguir as augas dos ecosistemas forestais desde o punto de vista da súa capacidade de renovación. E para progresar con un certo orden, eu analizaría en primeiro lugar os problemas de cantidade de auga. Que cantidade de auga temos en Galicia? O recurso hídrico chéganos ou non nos chega? Hai pouco estábamos falando, hai unha semana casi estábamos falando que a auga non chegaba, que parecía que estábamos nunha situación de déficit. Bueno, pues aquí temos os valores. Aquí temos os valores dos recursos hídricos de Galicia. Como vedes, non é un valor fácil de conseguir porque de alguma maneira son tres administracións de alguma as que están xestionando a auga de Galicia. O que lle chamamos Galicia Costa, que é de xestión autonómica, o que lle chamamos Norte 1, a Cunca do Norte, e o que chamamos a Cunca do Douro, que son dous administracións diferentes, aínda que dependen da administración estatal, pero que tratan os datos de maneira distinta, e polo tanto hai que acudir a estas fontes para de alguma maneira saber cales son os recursos totais de Galicia. Como vedes, Galicia Costa aparece dúas veces reproducida. Por que? Porque utilizamos dúas fontes. Utilizamos, por unha parte, o libro blanco da auga, que a mí me parece a fonte máis segura, a que nos dá unha visión como máis global de Galicia. Despois, en cursiva, aparece os datos de Galicia Costa, é dicir, os datos autonómicos, que en algúns casos coinciden, e en outros, como veremos, non. Os recursos totais de Galicia Costa coinciden os datos do libro blanco da auga cos datos da Xunta, 12.742 hectómetros cúbicos. Os do norte teñen un pouco menos, que o norte é basicamente a cunca do Miño e do Sil e do Douro, que son os ríos máis ou menos que verten o Douro, non? En total, temos unhos recursos totais de auga de 23.294 hectómetros cúbicos. Pero, desde o punto de vista da economía da auga, isto nos di moi pouco. O recurso total dinos moi pouco. O que ten interesa é o que se chama o recurso garantido, é dicir, o recurso mínimo garantido, que normalmente se calcula a partir dos recursos de estiaxe, dos recursos que temos nos veranes, nos períodos en que pode haber falla de auga, máis os recursos que temos de alguma maneira regulados polos encoros. E aquí é onde temos unha diferencia importante entre o libro blanco da auga e as contabilidades autonómicas. Porque o libro blanco da auga considera todos os encoros que están construídos en Galicia. En cambio, a Administración Autonómica considera somente aqueles encoros que están destinados para abastecer de auga. Por exemplo, o encoro de Zamáns, o encoro de Eiras, que ten para abastecer auga de Vigo. Pero, en cambio, os encoros que teñen producción hidroeléctrica non se utilizan. Eu entendo que a visión máis acertada é a visión do libro blanco da auga. Porque todos os encoros, aínda que inicialmente foran construídos para producir enerxía eléctrica, teñen unhas dependencias, teñen unhas prioridades que están definidas polos usos da auga. Incluso a propia lei, neste momento, o propio marco, vamos a chamar europeo da auga, nos di que a primeira preferencia, a prioridade máxima dos abastecimentos de auga son para a auga potable, para a auga que consumen as poboacións. Ese é o primeiro uso que se debe dar a auga. E, por tanto, os outros, as augas de rega ou as augas para a producción hidroeléctrica deben estar supeditados a este primeiro uso, que é a primeira necesidade que temos que conseguir. Bueno, eu creo que neste momento a sensibilidade está un pouco camiñando cá este sentido, porque según unha información, vamos a chamarle oral, que me dixeron, pues estes últimos días, que tivemos problemas serios en Galicia, parece que todos os encoros estuveron de alguma maneira pechados, incluso para a producción hidroeléctrica, por suposto incluso para o caudal ecolóxico, para atender esta primeira necesidade, que era a necesidade de abastecemento das poboacións.
Ben, entón, esta é unha pequena matización para entender o que temos aquí. Entón, cales son os recursos ao final que temos disponibles? Eu utilizaría os datos do Libro Blanco da Auga e, por tanto, serían eses 6.182 hectómetros cúbicos. Eses serían os recursos garantidos que temos aquí en Galicia. Ben, entón, eses recursos garantidos teñen que satisfacer as nosas demandas para saber se estamos nunha situación de superávit ou nunha situación de déficit. As demandas, pois, témolas claramente definidas. Hai unha demanda urbana, o que consumimos nas poboacións, hai unha demanda agrícola, as regas que necesitamos, hai unha demanda industrial e hai unha demanda ambiental que é o caudal ecolóxico. É algo que non se contabilizaba hasta hai pouco, pero agora sí. Ahora se empeza a contabilizar e, como vedes, é a demanda maior que temos, o caudal ecolóxico que se debe respetar. Podemos discutir se se está calculando ben ou non o caudal ecolóxico, pero hai unha demanda importante que é este de tipo ambiental, que son 2.322 hectómetros cúbicos. Sigue en importancia a agricultura, despois os usos urbanos e despois os usos industriais. En total, temos unhas necesidades, unhas demandas de 3.768 hectómetros cúbicos. Se facemos as contas co anterior, pois teríamos dous balances, non? Un balance coas contas da autonómicas que non consideraríamos en coros de producción hidroeléctrica, que sería un balance con déficit, en principio, e un balance que si ten en conta os en coros de producción hidroeléctrica, sería un balance positivo. Teríamos satisfeitas a demanda. Sería, por lo tanto, unha situación interesante a manter de cara ao futuro. Por lo tanto, a pregunta básica, desde o punto de vista da cantidade da sustentabilidade da auga en Galicia, sería se este superávit que temos hoxe, non moi amplio, non é un superávit maravilloso, pero vamos, é un superávit en definitiva, o podemos manter no futuro. Bueno, as previsións son que en principio parece que sí, porque as demandas parece que o único que se pode agardar é un incremento de aquí ao ano 2020, probablemente incluso algo máis, da demanda urbana por crecimento de poboacións, etc., dun 25%. A demanda agrícola parece que se pode manter e incluso reducir se a eficiencia das regas vai mellorando, que sería algo que poderíamos agardar e pensar para un futuro. E as industrias, sobre todo as grandes industrias, cada vez máis reciclan a auga e, por tanto, non habría que pensar, aínda que se industrializase moito isto, que houbera un incremento importante da demanda. Por tanto, para mí, a conclusión é que, en principio, poderíase manter a sustentabilidade en cantidade, estou falando da cantidade nada máis da auga. Porque a seguinte cuestión sería a calidade. Cal é o problema da calidade das augas en Galicia? Ben, pois aquí temos, por exemplo, un mapa da calidade das augas para o uso potable. Porque tamén hai que aclarar. Cando falamos de calidade, o primeiro que temos que definir é cal é o uso para o que temos que analizar a calidade. Non é o mismo a calidade para utilizar a auga como auga potable que utilizar a auga, por exemplo, para vida piscícola ou que utilizar a auga como rega. As calidades que se lle piden a auga son totalmente distintas. Por tanto, o primeiro que temos que definir é cal é o uso que vamos a analizar. Primeiro, o que sabemos máis é do uso da auga para beber, da auga potable. Primeiro, aquí temos un mapa de Galicia onde aparecen os parámetros físico-químicos que definen a calidade da auga. Está definida por colores. Os colores azules nos están dicindo que son aqueles ríos que non teñen problema, en principio, que casi a auga se podería beber. Os colores verdes están empezando a falar xa de que hai unha pequena contaminación físico-química, os amarelos que xa hai unha contaminación seria, e os vermellos que xa hai unha contaminación imposible de superar, e, polo tanto, serían tramos inhabilitados para o consumo de auga. Como vedes, en Galicia, salvo algunhas zonas, como pode ser o río Sar, unha parte do Miño perto de Lugo, o Sil na zona de Valdeorras ou, por exemplo, o Xuvia, que son zonas vermellas, son zonas moi malas, bueno, en xeral podemos dicir que ten unha calidade físico-química relativamente boa. Pero, faltanos un dato. Non vou poñer o mapa, pero simplemente vou dicir de palabra. Porque unha cousa é a calidade físico-química e outra cousa é a calidade microbiolóxica das augas. Se teñen bacterias patóxinas, da que lle chamamos bacterias fecais. Pois ben, neste caso concreto, os ríos de Galicia, a maioría dos ríos de Galicia, están contaminados en diferente grado. Podíamos dicir que a maioría, 80% dos ríos de Galicia,
teñen un grau de contaminación que se tuvermos que poñer unha cor, como temos aquí, teríamos que poñer de color verde ou color amarelo casi todos, ¿no? Porque a contaminación microbiológica é unha contaminación importante, unha contaminación que provén da actividade agraria, falouse aí un momento dos purín, pues evidentemente é unha das causas, pero tamén moita provén da actividade urbana das poboacións que están mandándolle unha cantidade de residuos importantes aos ríos. Aquí temos outro exemplo, outro estudo, é o que lle chamamos a biomonitorización. A biomonitorización utiliza sensores biolóxicos para determinar cal é a calidade do río. Non sei se se ve moi ben, pero bueno, o que se ve é que cos, vamos a chamar a biomonitorización, os ríos de Galicia de alguma maneira están reflejando esta idea. Os ríos de color verde, que serían os ríos que non terían problemas, só temos os do norte, o río Edo e o Navia. O resto todos teñen color azul, que teñen xa un grau moderado de contaminación, ou colores negros ou vermellos que supoñen grados importantes. A esquerda vedes aí unha cousa rara, pero que en definitiva é un exemplo do que pode supoñer un río contaminado, moi contaminado como é o Sar. Esos son as, vamos chamarlle, as pezas dentais de un microinvertebrado. A parte de arriba é como son as pezas dentais nun microinvertebrado normal. As tres fotografías que veñen cara abaixo é a dexeneración biolóxica, problemas teratoxénicos de dexeneración biolóxica que ten o microinvertebrado pola contaminación do río Sar. É dicir, que están afectando moi directamente a fauna e moi directamente a calidade de piscícola do río. Para que todo isto, estes análisis que estamos facendo dos ríos de Galicia, nos poidan dar unha idea de en que medida esta calidade pode mellorar ou pode empeorar de cara ao futuro, temos que dar un paso cara a orixe de esta contaminación. Porque temos que ver onde está a orixe desta contaminación. Entón, cando falamos de orixe de contaminación, sempre falamos ou ben de contaminación puntual ou ben de contaminación difusa. Que é isto? A contaminación puntual é aquela que sabe perfectamente por onde sae. Os vertidos industriais, os vertidos urbanos, os vertidos, por exemplo, dunha depuradora de un concello, é un vertido puntual porque sabemos exactamente por onde está saindo. Pero ademais destes vertidos puntuais, temos os vertidos difusos, que non sabemos por onde sae ao río. É o caso dos purins, que se falou aí un momento. É o caso dos praguicidas. É o caso, en moitas veces, da minería, das obras públicas, que teñen moitos puntos de chegada aos ríos. Pois ben, normalmente estimamos nunha feita de momento unha avaliación importante que máis ou menos o 50% da contaminación en Galicia é puntual e o 50% é difusa. Salvo algúns casos, como é que tedes nesa pequena recadro, onde se fixe un análise xa en concreto, fixemos un análise xa en concreto da cunca do río Sar, onde vemos que aí domina a contaminación puntual. Por que? Polo peso que ten na contaminación do río Sar, da calidade do río Sar, a cidade de Santiago. A cidade de Santiago está dominando a calidade do río Sar, e, polo tanto, temos ese color máis ou menos ocre, que pois, un 75% da contaminación ten un orixe puntual. O resto ten un orixe difuso. Ben, pero entón, se temos identificado as fontes, a orixe, entón podemos falar de cara ao futuro. Como poden cambiar estas, como poden ser as nosas previsións de cara a estes focos de contaminación? Bueno, as previsións son que a contaminación puntual poda ir disminuindo. Fundamentalmente, polo control que se está facendo, basicamente polo rigor das directivas comunitarias, dos vertidos urbanos. Os vertidos urbanos, primeiro, todos os concellos, todas as poboacións, de alguma maneira están xa tratados os seus residuos. Pero cada vez máis tamén se está a falar de que os vertidos das poboacións dispersas, das poboacións rurais, tamén se deben tratar. E, polo tanto, pensamos e agardamos que de aquí ao futuro a contaminación puntual poida a ir disminuindo. E, polo tanto, de alguma maneira, poidamos camiñar cara a unha sustentabilidade que hoxe non temos, porque hoxe a calidade non é boa. E a contaminación difusa? Pois aquí xa non son tan optimista. Xa non son tan optimista porque realmente habería que poñer en práctica o que se chama boas prácticas agrarias. A boas prácticas agrarias é un código que está definido en todos os países onde di como se debe botar o purín, donde se debe botar o purín, por exemplo, cando se debe botar o purín, como se debe tratar con os praguicidas, que praguicidas se deben utilizar. Entón, todo isto de alguma maneira está regulado, pero a experiencia que temos neste momento, temos un código en Galicia de boas prácticas agrarias, de hai 6 ou 7 anos, creo, que cae saído, pero a dificultade enorme que temos de implantar este código no mundo rural faime ser bastante pesimista no futuro do control da contaminación difusa.
Por lo tanto, eu diría optimista no a contaminación puntual, pesimista na contaminación futura. Entón, facendo un análise parecido que facíamos sobre o eucalipto, entón, poderíamos decir que hai unha certa actualmente garantías, facémonos unha pregunta, existen actualmente garantías de calidade e cantidade para satisfacer o uso como auga potable en Galicia? En principio, eu diría que sí, salvo esa matización do problema da contaminación difusa. Eu diría que, sendo moi optimistas, eu diría que sí, que podemos pensar que no futuro a auga potable pode ter unha certa garantía de sustentabilidade. Bueno, polas razóns que máis ou menos están aí recollidas, non? É previsible que o incremento non aumente moito e que, de alguma maneira, a legislación defenda esta situación. Pero o análisis sobre a sustentabilidade non remata co uso como auga potable. A auga ten outros usos. En ese sentido, tamén temos que introducirnos co análisis da sustentabilidade. Por exemplo, como hábitat piscícola. Os ríos son hábitats axeitados para os peixes en Galicia, pois eu diría que a maioría dos ríos teñen moi serios problemas. En primeiro lugar, polos encoros, que interrompen o curso dos ríos e dificultan todos os problemas de pechar os ciclos biolóxicos de moitas especies. E incluso as escalas que se están ensaiando para superar estes obstáculos, algunhas funcionan, outras non funcionan, aínda non está resolto este problema, e parece que moitos encoros con unha dimensión considerable non o van a solucionar nunca. Por lo tanto, estes cortes dos ríos, de alguna maneira, están creando un problema de irreversibilidade, de insostenibilidade dos ríos de cara a seu uso como hábitat piscícola. E a contaminación agropecuaria e urbana tamén é posible que a mellor se poida mellorar, pero tamén poida manter uns niveis que aínda fagan problemática isto. Pero é que tamén podemos falar da eutrofización dos encoros, porque non só o hábitat piscícola está nos ríos, cada vez máis os encoros se están utilizando, por exemplo, como fonte para piscifactorías, como fonte para pesca. Pois ben, os encoros de Galicia, máis da mitad dos encoros de Galicia, teñen un problema que se chama eutrofización. A eutrofización dos encoros de Galicia é consecuencia, sobre todo, do nitróxeno e o fósforo que lle mandan as poboacións e lle mandan os fertilizantes que se están utilizando na agricultura. Se podemos ir controlando a contaminación difusa, que sabemos que é problemática, pois, a mellor, estes problemas tamén poden ir desaparecendo. Pero que non só o río sirve como hábitat piscícola, tamén é a última valoración que facemos, como paisaxe e como comunidade biótica. En ese sentido, quizáis o máis salientable é a destrucción que hai en Galicia da vegetación de ribeira. Hai moitas zonas onde a vegetación de ribeira desapareceu totalmente. Evidentemente, hai unha sensibilidade xa neste momento e hai uns pequenos intentos xa de recuperar. Eu diría que é un problema serio, pero é un problema reversible, é un problema recuperable. Entón, resumindo de alguna forma este análisis sobre a sustentabilidade, eu diría que só determinados usos da auga son reproducibles, polo tanto, ecolóxicamente posibles, non? A auga como uso, como auga potable, a auga para rega e, por suposto, a auga como enerxía eléctrica. Os outros usos da auga, a vida piscícola, a paisaxe, a comunidade biótica, están degradados pola competencia con outros usos. E só tomando medidas moi serias, moi efectivas e con unha conciencia moi forte, xa non só da administración, porque neste caso tamén é a conciencia dos cidadanos a que ten que entrar a educación ambiental tamén neste sentido. Non só podemos aquí botar todas as culpas ás administracións, tamén nós, cada un de nós, ten moito que ver con estes outros problemas. Entón, se conseguimos harmonizar un pouco os diferentes usos, pois ao mellor no futuro podíamos facer reproducibles tamén todo isto. Ben, entón, con todo isto, ao final, chegamos xa máis ou menos o remate da miña intervención. Quería que me durara unha hora e máis ou menos eu estou levando un pouco menos, pero máis ou menos dentro do que tiña previsto. Entón, a última consideración é xa, volvendo outra vez, a xuntar a auga e as árbores. Falamos delas por separado, pero agora volvemos a falar outra vez delas xuntas. Entón, podemos decir que os problemas das árbores, de algunhas das árbores, e os problemas das augas, se deixamos a ver algúns usos importantes, son, en moitos casos, de carácter reversible. Polo tanto, poderíamos decir que, de alguma maneira,
con unha conciencia importante da problemática, con un análisis serio de toda esta problemática, poderían chegar a ser reproducibles. Eu non sei se eu son un optimista nato, normalmente, pois sempre que chego a este tipo de conclusión, sempre penso que ao final todo se pode arranxar. Eu creo que moitos dos problemas son reversibles, son solucionables, e, polo tanto, salvo algúns, como poden ser a ruptura polos encoros da continuidade hidráulica, pois moitos deles poden ser realmente vamos, solucionables no futuro. Pero, evidentemente, isto é falando somente dunha visión ecocentrada, falando nada máis que dos aspectos, vamos chamarlle ecolóxicos, dos aspectos naturais. Pero, como decíamos ao principio, e aquí queremos pechar outra vez co que aí falábamos, a visión que debemos ter na actualidade de sustentabilidade ten que ser unha visión antropocentrada. Por tanto, isto é un punto de partida importante, a parte biolóxica, a parte ecocentrada, pero temos que dar o salto á habitabilidade e, sobre todo, o salto á viabilidade. Se unha poboación campesiña que este disposta a cuidar de todo isto, que este disposta a facer todo isto, realmente isto non se pode facer. Para min é básico que a poboación do campo non desapareza ao ritmo que está desaparecendo. Hoxe en Galicia temos desertización, no sentido, vamos a chamarlle, fondo da palabra, porque desertizar é, vendo latín, desertare, é abandonar. Entón, estamos desertizando Galicia precisamente polo abandono que as xentes do campo están facendo do seu territorio. Entón, se non conseguimos fixar a xente, se non conseguimos que estes territorios sexan habitables, todo o que estou a falar é papel mollado, é falar de sustentabilidade nun conxunto vacío, sin ningún tipo de contido. E, por suposto, para que sexan habitables, aparte de que teñan unos atractivos, que teñan unos valores tradicionais, estéticos, etc., aquilo ten que ser viable económicamente. Non podemos ser utópicos, temos que ver a realidade do campo, e a xente non se queda se aquilo non lle dá diñeiro, se aquilo non lle dá os mínimos vitais que necesitan para vivir. Entón, bueno, hai unhas solucións, moitas delas, a que se están utilizando masivamente en Galicia, son as subvencións. Realmente temos un medio rural absolutamente subvencionado. Non sei en que porcentaxe, pero eu diría que o 60, 70, 80% das actividades do medio rural son actividades subvencionadas. Isto pode ser un parche, pero nunca pode ser unha solución a longo plazo, nunca pode ser unha solución sustentable. Teríamos que ir a outro tipo de valoracións. Unhas, a mellor, teríamos que manter a competencia no mercado, teríamos que, de algún xeito, estar aí, no contexto neoliberal do mercado, pero tamén outras, que son as que me interesan subliñar agora nesta última parte da miña intervención, serían utilizar novas valoracións da natureza, novos mercados, que non son os clásicos mercados neoliberais. Entón, por exemplo, as funcións ambientais e sociais, hai tempo xa que se empezan a valorar económicamente. Se les pode dar un valor, mañán vai a falar un economista moi metido nestes problemas, Manolo Varela, que é especialista no medio mariño, pero sabe moi ben destas cousas, do que é darlle un valor económico a outras funcións que non sexan simplemente